Bueno, iniciamos xa fai algunhas horas a folga xeral, a folga xeral do 27 de Xaneiro, unha folga que convoca en exclusividade a CIGA, é dicir, que tiramos pa diante, e é unha folga distinta. É a primeira vez que se dá unha folga destas características donde unha sola central sindical, hai outras, por suposto, que logo nos apoian tamén nesta folga, pero donde a central sindical mayoritaria na Galiza CIGA tira pa diante sin contar coas organizacións estatais. É verdad que no ano 84 xa fixemos tamén unha folga donde foi unha folga xeral tamén convocada polo Sindicato Nacionalista en aquel momento, a INTG, pero hai que decir que en aquel momento INTG foi en todo o país, na comarca de Vigo, aquela folga estaba apoiada tamén polas centrais estatais, Comisións e UGT. Dados acontecementos que xa tivemos dende as 9 da noite, donde xa prácticamente os compañeiros e compañeiras que foron os distintos piquetes xa foron identificados pola policía, é dicir, e que non nos deixan absolutamente mover para nada, podedes comprobar que por primeira vez xa nos ponen aí as leiteiras, co cal estamos, a verdade é que levamos toda a semana xa con control policial, con bastante control policial, incluso que a xente que saía a facer as pegadas, revisándonos absolutamente todos os coches. Bueno, hoxe, os compañeiros, os xornalistas e o responsable da executiva, cando iban para coller información do que estaba pasando, pois tamén tuveron que pasar por un control deses policial, e a verdade que outra revisión máis, outra vez carnés. Temos que ser moi inteligentes en esta folga. Eles saben que a nós como nos poden fastidiar é paralizándonos os piquetes, é dicir, paralizándonos na identificación cos carnés de identidade, nos poden tardar, nos poden acorralar e podemos estar aí 3, 4, 5 horas. Empezan a pedir un por un e hasta que nos estén entregando os carnés nos paralizan absolutamente todo o que vai a ser a continuidade dos piquetes na noite.